Benvidos a Vídeos Vos. Eu son Julián Moares e hoxe vouvos explicar un dos lugares máis fabulosos que hai en todo Rianxo e que ao mesmo tempo están descoidados do man do home. Vouvos explicar como chegar, que era e como está o Castro de Isorna. O Castro de Isorna é un castro inexplorado que está no concello de Rianxo, concretamente na desembocadura do río Ulla, no cumio do Monte das Cercas, a 150 metros de altitude. Para poder diferencialo, é aconsellable referenciarse das imaxes do voo americano do 56, donde se aprecia claramente a fortaleza sen árbores polo medio. Co paso dos anos, foise repoboando e hoxe en día está difícil de situar. Para acceder a ela, recoméndase facelo ou ben dende Isorna pola fonte, por estas rutas que se están sinalando ahora en pantalla, ou ben polo cortafogos. As rutas en azul oscuro é ata onde chega un coche todoterreno e azul claro donde se ten que continuar a pé. Cabe destacar que por toda esta zona existiron moitísimos máis castros que todavía están inexplorados. Algún deles están referenciados na web de Manuel Gago. Agora xa sí paso a mostrar o Castro de Isorna, as súas diferentes covas, a cova de Xil, o Ollo de Deus, os seus muros defensivos e o gran montón de restos de conchas, de berberechos e de ameixas que comían os castrexos, accedendo dende o cortafogos. É recomendable traer calzado axeitado porque a maioría do camiño está a monte e as silvas van a lastimar. Eu traio 2 pares de pantalóns para que non me traspasen os toxos. Joder. Pues por aquí pasa un muro. Xa empezar a ver unhas vistazas. O mellor destas son as vistas. É moi empinado o suelo. Costa moitísimo subir. Tiene un muro. E aquí atopamos primeiro esta pedra. Aquí xa distínguese o que era un dos muros. Isto, primeiro unha das primeiras murallas. As vistas son unha verdadeira pasada, verdad?
verse máis construccións. Por aquí é moi curioso. Isto aquí, que tiña toda a pinta de ser outra casa. A verdad que isto é unha pasada, o sea, ver todos esos muros feitos, que se nota que hai 3 muros que eran defensivos, e ver que todo sigue igual é que realmente motiva. O sea, é increíble que desde a edad do ferro está isto así, pois que continúe igual, é que este perdido, o sea, non perdido, que se sabe onde está, pero está, non está visitable. Hai moita historia aquí ainda por descubrir.
sí. Esta é a entrada da cova. A canto se aprecia. Lá está o móvil. Vou alumbrando por aquí. É unha pedra totalmente lisa, apoiada sobre o canto da montaña. O sea, eu aquí estou totalmente de pé. Está comunicada aquí con outra pequena cova. Aí nese lateral. Tal cual. E decían que había un bisonte pintado, pero non se aprecia nada, ¿verdad? Vamos a ver. É a colocación das pedras. Mais que está tal cual outra cova aquí. Así. Estas pedras tal cual parece que están colocadas. A propósito.
Non se aprecia, pero aí hai tamén 2 metros casi de profundidade. Esta roca parece como o tellado de outra. Este primeiro é o que lle chaman o ollo de Deus. É outra cova que está debaixo, está encima da cova de Xil. É moi profundo. Costa aprecialo, pero é tamén moi profundo. Aí está o ollo de Deus. Aquí hai máis restos de muralla. Este é, xa mostramos, a cova de Xil. E desde a cova de Xil, se seguimos todo por aquí,
termina o que parece ser a última muralla. Se sigue por aquí arriba. Chegamos a unha zona aquí na que hai moitísimas cunchas. O sea, todo esto aquí. Bueno, mira, cunchas de berberechos. Escarabellando. Hay todo. Bueno, hay raíces, pero entre las raíces hay restos de conchas. Pero non é simplemente isto. É todo. Aquí para arriba. Aquí. Bueno, está un... Están sacadas da choiva, que aquí chove fuerte, entonces quedan ao aire libre. É increíble. Pero son moitísimas, o sea, é exagerado todas as que hai. Todo, está todo absolutamente cheo de cachos de berberecho, de conchas. É increíble, o sea, poñerse a escaravellar aquí, y todo totalmente cubierto de conchas. Y esto, todo esto. A ver, por aquí. Non, aquí non. Tan arriba aquí non. Pero aquí, máis abaixo. Más ou menos, ¿no? Sí, estos xa son cachos de... Mira, esta, tal cual. Está cheo. A partir de aquí.
conchas que subieron para comer aquí y luego vaciábanas.
estreito. Por aí arriba continúa. Esta é a cova de Xil. Aquí arriba é donde están de novo as cunchas de como se distinguen as alturas das murallas. Aquí arriba notanse moitísimo mellor. Aquí a segunda. Aquí, espéciese
estruturas das murallas defensivas. Isto eu xuraría que é outra tapa de outra casa que está derruída que habería feita aquí. Creo que nunha destas pedras hai unha pintada. Non sei se será actual ou se será antigua. Eu creo que é actual.
Aquí están os restos da muralla. Continúa todo bordeando